O Partido Popular de Cambados inclúe no seu programa dous proxectos para a parroquia de Vilariño. O primeiro contempla a ampliación do cemiterio municipal, acompañada dun incremento de prazas de aparcadoiro na súa contorna. Nos creemos que é fundamental a creación dun aparcamento en Vilariño que serían sobre unhas 100 prazas, así como se creou na parroquia de Corbillón ou na parroquia de Castrelo, e a ampliación do cemiterio. A maioría dos veciños en estos momentos están comprando ou tendo que ir a enterrarse a outras parroquias. É un pouco triste para a parroquia que iso suceda, non? Neste entorno tamén se contempla a recuperación do espazo ocupado polo antigo centro social, que se empregaría para acoller actividades das asociacións veciñais. Temos un espacio ao lado da Unitaria, que é ao lado da Casa de Cultura, que está tapiado e abandonado. Entón, a intención do Partido Popular é crear unha nova zona onde está ese espacio tapiado actualmente, a todo un correr, e que alivie un pouco as necesidades que piden as asociacións en estes momentos para realizar as súas actividades. O segundo pon o foco sobre o campo da festa. Os populares aseguran que nos últimos anos non se realizou ningunha actuación neste equipamento. Por iso, ademais da construción dunha grada e dun parque infantil, propoñen dotalo dunha pista multideportiva. Que estaría aberta polos laterais. A intención é crear algo parecido á Plaza da Peixería de Vilagarcía, con unhas láminas de cristal blindado que se plegaran e abriran na tempada de verán e que se puderan cerrar no inverno. Así tendríamos un mellor aproveitamento para as actividades. Con estas actuacións, o Partido Popular asegura que estaría atendendo as demandas dos veciños da contorna. Isto vai a propiciar un Vilariño con máis futuro, que nos preocupamos polas persoas maiores, pola xuventú en xeral, pois por todos os veciños e veciñas desta parroquia de Vilariño.